Ola, que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Oxe recibimos no plató a José Ramón Gómez Besteiro, secretario xeral do PSDG PSOE e presidente da Deputación de Lugo. Señor Gómez Besteiro, moitísimas grazas por aceptar o convite unha vez máis. É un verdadeiro placer. Non sabe como, como me gusta vir a, eh, aos seus estudios eh, e estar con ustedes. É unha cousa que me, me enche de, de moita ledicia. Ademais, sempre me sentí moi ben tratado. E iso é importante tamén para as persoas que veñen e os programas de televisión, sobre todo nestes tempos. Bueno, pois pues, temos moitos temas dos que falar. Empecemos cun pequeno balance, leva vostedes dous meses e medio dirixindo o Partido Socialista de Galicia. Que tal estas primeiras semanas de Andaina? Pois pues, eu creo que moi ben. Parece que foi onte, e é verdad que foi onte, non? Cando cando se celebrou o Congreso eh, do PSDG, pois, eh, como cando un empezou nunha tarefa nova, non? Eh, iniciando, eh, visitando toda Galicia, Eu a máis pretendín facer un encontro con todo o mundo das institucións os partidos políticos, a universidade, que hora moita xente eu me comprometín fai dous meses e medio a cada día conocer un galego máis. Y Estou ese camiño ¿no? en ese traballo que é importante nun momento difícil para a política, porque é verdad que hai un momento de desafección política, pero eu son dos convencidos de que a política ten que volver a coñer protagonismo e sobre todo porque como son convencidos na, na, na utilidade da política en democracia. vou a loitar eh, por, por traballar ne sentido, sobre todo por darlle neste momento, como decía tan difícil, de unha forte crise económica, pero tamén duha forte crise social que o Partido o Partido Socialista en Galicia volva a ter ese protagonismo que eu creo que lle corresponde, non? Uh -huh. O que pasa é que non será eh, doado compatibilizala un pouco a tarifa de dirixir o partido, sempre complicada, que require moito tempo, que a presidencia dunha deputación provincial, non? Bueno, a cuestión primeiro de organizarse e segundo de eh, que os equipos funcionen, non? En ese sentido, un non pode estar en todos os sitios ao mesmo tempo, non? Pero para iso temos unha magnífica executiva no Partido Socialista e para iso temos un magnífico plantel tamén eh, de diputados e de técnicos na Diputación Provincial que fan moi ben o traballo e a mí me solucionan moitas cuestións, pero a cuestión, insisto, de, de organizarse, non? non se pode desatender a labor administrativa na Diputación Provincial eh, e tampouco se debe desatender a labor política no, no PSDG, pero eu creo que é perfectamente compatible. É verdad que eh, a xenda agora máis, está máis apretada, máis comprimida, pero eu creo que nestes momentos é o que toca facer. Vostede é o líder da oposición, pero non está no Parlamento, non. o que de algún xeito yo, yo pon máis difícil, non? A hora de ter o protagonismo mediático que lle corresponde, non? Non sei se é así, imagino que recoñecerá que sí, non? Bueno, eu decía, porque esta cuestión foi unha cuestión que discutín moito tempo durante as primarias cos militantes, non? Os militantes despexaron dudas, querían que o secretario xeral do PSDG non estuvera no Parlamento, como sabe, nas primarias do Partido Socialista se pudo presentar quen, consider, considerara oportuno que podía facer un bon traballo ou que quería apostar por estar na Secretaría Xeral, eh, ningún das persoas que estuveron no Parlamento o fixeron, eh, solamente houve dous militantes eh, que deron ese paso e os militantes decidiron por nós. Por tanto, eu creo que a política, é tal como está hoxe eh, plantexada, eh, se abre unha serie de, de, de terminais. Non? A terminal do Parlamento é moi importante, a primeira institución do noso país, pero hai outras terminais, a terminal municipal cada vez ten máis protagonismo, estamos lo vendo con problemas diarios que teñen os ciudadanos, onde o protagonismo dos concellos eh, se torna moi importante na, na, na resolución dos problemas da opinión pública. hai unha terminal tamén parlamentaria en Madrid, onde se debaten eh, cousas extraordinariamente importantes e que afectan a Galicia. e finalmente hai unha terminal social que cada vez ten máis protagonismo. Portanto, esas terminais políticas eh, rematan eh, na, na propia executiva e no propio secretario xeral. tanto, é verdad que o traballo parlamentario é moi importante, pero non é o único traballo político e, en todo caso, os militantes do PSDG decidiron que o seu secretario xeral non estuveran no Parlamento. Pero os que pensen que, no, que o Parlamento non serve para nada, como dicía estes días a vicevoceira de, de Aga e Yolanda Díaz, pois o mellor eso efectivamente non importa. Non, es... no, eu creo que é moi importante. Eu Fíjese vostede que agora que hai un debate eh, sobre a importancia do Parlamento, sobre as dimensións do Parlamento, eh, eu creo que o Parlamento é moi importante. Non? E, además todos os partidos debemos facer valer a importancia das institucións en Galicia. O do Parlamento, a da Xunta de Galicia, o Consello Consultivo, o Consello de Contas, son institucións do noso autogoverno e a mí me gusta sempre recordar que Galicia non é la Rioja, non é que seamos llamos millores que os, que os veciños de Rioja, non? Pero somos distintos, somos unha comunidade histórica, eh, temos unha identidade propia, unha cultura, un idioma, todo eso nos fai eh, ter un peso no estado, non? E convén non olvidalo, non? Porque eh, realmente se si nosotros pensamos que somos unha comunidade autónoma como o resto, pois pues, eh, creo que estaremos lle facendo un flaco favor ao noso país, a Galicia, e sobre todo cos importantes retos que hai cara ao futuro, non? Cando se fale de financiación autonómica, de modelo territorial, eu digo unha cousa, eu quero estar eh, onde se discuten as cuestións que afectan as comunidades históricas, isto é o País Vasco, a Cataluña, Andalucía e Galicia. Non? Por tanto, non é que nos consideremos, ou que eu considere que Galicia é de primeira división, é distinto, e como efecto distinto, tense que tratar. Non? Por eso, as institucións son moi importantes, e o Parlamento é importantísimo, que dúda cabe, é onde se regula a vida de Galicia, e é onde os partidos facemos, ademais, oposición e control a quen goberna, que é o Partido Popular. Non estivo acertada, entón, Yolanda Díaz? Bueno, eu non a comparto, non comparto esas opinións, non, non son quen para decir eh, cando un fai ben ou fai mal, Pero eu non comparto esas opinións, e por tanto, eu creo que o Parlamento é unha institución moi importante, é unha institución básica de Galicia, e hai política tamén fora do Parlamento, claro que sí, e eu estou disposto máis a demostrar que é así. Tamén haberá quen pense que tendo en conta os espectáculos pouco edificantes que vimos no último ano no Parlamento, pois case lle vai mellor non ser deputado autonómico. Bueno, como sabe, a opinión é libre, non? En todo caso, eu insisto, a institución parlamentaria é moi importante a vida fora da, do Parlamento é real e, portanto, son os problemas que temos que solucionar e, por iso, eu insisto moito que hai que trasladar os problemas que teñen os ciudadanos fora do Parlamento ao propio Parlamento e insisto, desde fora do Parlamento tamén se fai política e en todo caso a responsabilidade do secretario xeral e da executiva do PSDG é tratar todos os asuntos se den no Parlamento, fora do Parlamento ou en outras institucións por tanto a responsabilidade non se é múltiple uh -huh. pero insisto, eu esas declaracións non as comparto, creo que é unha institución fundamental e creo que tamén é verdad que hai moito protagonismo e crecente ademais fora do Parlamento uh -huh logo sairemos do Parlamento, pero que lle parece un pouco ese clima de crispación do que eu, do que eu falaba? Bueno, eu creo que non é recomendable, non? Sobre todo porque a maioría dos ciudadanos non queren ese tipo de comportamento. Tamén é verdad que a veces, eh, por parte de quen goberna eh, que o Partido Popular, é o que ten que estar máis á altura, dicir, a oposición pode elegir que tipo de política fai, non? O goberno ten a responsabilidade de gobernar e, por tanto, é a quen, lle, a quen lle, se lle obliga, se lle exige, un paso máis adiante, máis ao frente, para buscar consenso, tranquilidade, eh, responsabilidade, son conceptos que para mí non están, están de plena actualidade e que son moi necesarios hoxe, non? Pero, insisto, eu creo que esos comportamentos non son os comportamentos edificantes, son rexeitados pola ciudadanía e eu personalmente non os comparto. Entendo que pensa que o PP non está á altura das circunstancias, eu creo nesa que, busca de consenso. Eu creo que quem ten a maioría absoluta e quem ten a responsabilidade de gobernar Galicia neste momento ten que ser moito máis activo na búsqueda dos consensos e, sobre todo, porque creo que, ademais, é o que pide a ciudadanía. Non? Unha altura de miras, unha responsabilidade e un, unha situación que eu creo que cada vez se percibe máis por parte da ciudadanía. A maioría absoluta non che permite facer todo o que che dé a gana, né? sino que quen goberna ten un plus de responsabilidade e, por tanto, ten un plus eh, na procura de, de buscar ese consenso e esa tranquilidade e esa necesidade que hai de unión eh, para que efectivamente a crise económica e social, moi importante a crise social que estamos vivindo, moi grave, pois eh, se xa máis curta desta situación saíamos todos millor, non? non só algús, que é outra das discusións que en política se está levando agora e creo que ademais cada vez está máis presente eh, no debate político e no debate dos ciudadanos, non? que esta sociedade é moi desigual, cada vez é máis desigual e sairemos da crisis, pero sairemos peor de como entramos nesta situación. De momento non se perciben cambios na forma do PSDG de facer oposición. Imos ver. Bueno, eu creo que hai cambios importantes. Non? A ver, por exemplo. En primeiro lugar, o primeiro debate que eu tuven que afrontar como secretario xeral, o debate do de Estado de Autonomía, marcou claramente cales son as preocupacións do PSDG e como quere trasladar iso a ciudadanía e sobre todo ao goberno. Nos fixemos dúas apostas fundamentais. E sobre iso, además, asentábamos a posibilidad de chegar a acordos. Pero eran cuestións que creo que son as máis importantes que se están a producir hoxe na sociedade galega. Por un lado, eh, a procura de emprego. É dicir, desde que o presidente Feijó é presidente da Xunta de Galicia, o paro se incrementou en Galicia en 114.000 novas persoas. Non? Persoas que, podendo e querendo traballar, non teñen traballo. Non? E, en segundo lugar, algo tan importante como é a suficiencia do noso sistema financiero. Nos fixemos unha proposta en materia de emprego, é dicir, generar un gran plan de emprego de choque que permita que a xente, sobre todo os mozos, non teñan que sair fora do noso país eh, para atopar traballo, e sobre todo porque supón a regeneración e a renovación generacional tan necesaria nun país como é Galicia, onde ten un acusado problema de demografía moi serio e moi grave. E, en segundo lugar, apostamos por decir alto e claro que opinábamos sobre o sistema financiero, por tanto, ten unha opinión clara do Parlamento de Galicia sobre o futuro de Nova Galicia Banco. Non? E esas dúas cuestións, a parte de empleo e a parte eh, financiera e económica, de suficiencia financiera, en Galicia foi o que supuxo o corpo fundamental desa de esa discusión do Partido Socialista. Sin embargo, o Partido Popular non lle interesou para nada falar dun plan de empleo, non lle interesou para nada fijar públicamente cal é a súa posición sobre o sistema financiero galego, porque, lle recordo, que o problema de un débil sistema financiero en Galicia nos leva a que non haxa crédito e iso afecta eh, a todo o mundo aos autónomos, ás empresas, aos emprendedores Están o dicindo non hai todos os días Si, si, sí, sí, están absolutamente eh, asustados porque efectivamente non é que non teñan non teñan capacidade para, para, para obter créditos pero xa non solamente eh, que iso dificulte que produce moitas veces a extinción das empresas non? eh que ademais aquelas que tiñan unha unha de crédito, pois se está poñendo moi complicado, é decir, produces unha situación absolutamente paradóxica. Hai menos empresas que fai tres anos eh as que existen estarían en mellores condicións de actuar en competencia no mercado, pero non teñen a posibilidad de acceder aos créditos, non? E frente a eso outra gran paradoxa, non? Que os bancos reciben eh créditos eh, reciben cartos directos, pero os colocan eh, non directamente na economía real que é a que vivimos todos, a que vive a hostelería, a que vive a industria, o turismo, eh, as empresas eh, que son realmente as que sosteñen a economía do noso país. Non? E esa paradoja de recibir eh, por parte dos bancos eh, diñeiro a un interés baixísimo, pero que o colocan en débeda pública, é absurdo, porque non sirve para o que se pensou o sistema crediticio, non? que era pois prestar eh, crédito ás empresas eh, para o seu mantemento nestes momentos difíciles, pero sobre todo para abordar o futuro, porque na actividade económica é necesario que funcione ben as líneas de crédito. Bueno, pois ese debate eh, non se plantea por parte do Partido Popular, non lle interesa, é algo que non lle preocupa o Partido Popular, é simplemente todo o relaciona simplemente cas circunstancias. As cousas no futuro irán millor se teñen que ir pero a xunta non é quen de ter un papel activo, é dicir, non, vamos a tomar estas decisións para que o futuro chegue e chegue antes, non? Uh -huh. E hoxe o gran problema que teñen os galegos é que se lle preguntamos a calquer cidadán que nos entopamos pola rúa, pois ten un pesimismo claro sobre o futuro, non? Uh -huh. E iso sí que hai que despexalo, non? Uh -huh. Que as cousas van a mellorar e que mellor en canto antes, mellor para todos, non? incluído para os partidos que están na oposición. Eu quero que as cousas vayan ben, non? e por iso o noso ánimo é eh, facer un ánimo constructivo. Por iso hai que falar con todos os partidos políticos, por iso hai que falar con as institucións, por iso hai que falar con os empresarios, con os sindicatos. Dicir, temos que ser capaces de que desde unha posición de consenso eh, as cousas vayan hacia mellor, hacia unha situación máis positiva. Non houve acordos en ese debate do Estado da, da autonomía sobre esas cuestións que vostede eh, formulaba, eh, pero pode haberlos no futuro? Pode haberlos no futuro sempre, sempre hai que ter a porta aberta a chegar a acordos. Non? Eu cando estuve en co, eh, co presidente da xunta, eh, despois tamén de estar con outros partidos, con todos os partidos do arco parlamentario, eu lle trasladei algunhas cuestións non, estamos de acordo. Non estamos de acordo de en como está levando o Partido Popular todo relacionado con servicios públicos, fundamentalmente a sanidade e a educación. E non é porque solamente digo o Partido Socialista, é que están dicindo os ciudadanos permanentemente. Non? A educación vai a peor, eh, a sanidade vai a peor, dicen os beneficiarios da sanidade, pero tamén os dicen os profesionales da sanidade pública. Na educación acontece o mesmo. En materia de servicios sociais tamén, cada vez hai un maior grado de desigualdade. É dicir, esta sociedade eh, que camiñou durante os últimos 20 anos hacia a igualdade, eh, pois pues está, se, eh, está, está, está collendo unha dirección donde a desigualdade cada vez é máis, está máis presente nas nosas vidas. Non? Pero hai outras cuestións onde o Partido Socialista lle ofreceu un pacto leal, responsable, adulto, maduro que é o que creo que temos que eh, facer ahora en política neste momento Ofrecémoslle ao presidente da xunta de Galicia oiga, cando vostede salga fora de Galicia ben sea para defender os intereses de Galicia en Madrid, en Bruselas ou fora, vostede vai contar co respaldo, é certo, o presidente ten que dar explicacións, a donde vai, por que vai que objetivos consigue, pero é absolutamente normal, na vida temos que dar explicacións todos non? Pero hai outras cuestións onde dixemos, oiga, se usted defende os intereses de Galicia na política de financiación autonómica, que vai a ser un debate que se vai a presentar o próximo ano, mm. pois aí, vostede non pode sair solamente ca súa maioría absoluta do Partido Popular. Eh? Recordemos que o Partido Popular lle votaron en Galicia o 24,5% do censo. Eh? Por iso lle decía antes, a maioría absoluta non sirve para todo. Ofrecemos de acordos en política enerxética. Galicia produce moita enerxía. É verdad que non ten que haber unha tarifa especial para Galicia, pero si sí é verdad que a reindustrialización ten que ter en conta en Galicia porque a enerxía é un dos grandes problemas que ten a reindustrialización aquí. No? Decir, como pode ser que nosotros producindo moita enerxía teñamos problemas para darlle eh, servicio a moitas empresas en unhas condicións non digo que beneficiosas, pero sí unhas boas condicións de mercado para que sean máis competitivos. Ofrecemos de acordo en materia de política agraria común é importante defender os intereses de Galicia porque van a chocar con outras partes de España, non? E eu que lle dixen é que o Partido Socialista vai no defender baixo as premisas que son necesarias para Galicia, para os nosos agricultores e para os nosos gandeiros, ainda que eso supoña, pois, o mellor chocar con socialistas andaluces, eh? Por tanto, creo que lle ofrecemos en eh, moitas cuestións, na política demográfica e ofrecemos acordos, pero eu teño a percepción, non? o tempo me dará ou me quitará a razón de que o Partido Popular esas cousas non lle se interesan. Os acordos tampouco? Eu creo que en algúnas cuestións non, e para min son básicas, pero ten vostede un exemplo. Na reforma local, que foi rexeitada por todos, de todos os colores políticos, do Partido Popular, do PSDG, do BNG, de todos, eh, esa reforma local que se está tramitando en Madrid, pois o Partido Popular dice unha cousa aquí en Galicia e en España non se escoita. É dicir, na política como en todo. Bueno, en isto pasa momentos... máis veces, eh? Sí, con máis asuntos. En, en estes pero... momentos, é a máis partidos, Sí, nestes momentos eu creo que que é o que esperan de nosos os cidadans, que seamos, co... que sexamos coherentes. Non? É dicir, que cando decimos unha cousa somos capaces de sostela. Non, non eh, facer, ora outra expresión que está moi de moda, que é poñerse de perfil. Non? Eu creo que o que ten que ser un é coherente. Non? E despois o tempo dá e quita ¿no? Por eso, é un exemplo, agora que se me ocurra o primeiro exemplo, que a reforma local non se pode decir aquí, estoy en contra da reforma local, e en Madrid ser sumisos, estar calados, e que os membros do Partido Popular de Galicia voten no Congreso e no Senado pois en contra de a favor de esa reforma local. É un pouco incoherente. Unha reforma local que dá protagonismo ás deputacións provinciais, é contradictorio que mellor vostede non estea sí, eh, máis fíjese, a favor dela, non? No, eu, pero eu non estou porque basicamente eu sou unha persona que ten unha forte eh, unha forte un, un forte apoio desde a deputación ás estruturas locais. Eu considero que os ayuntamientos son absolutamente autónomos. Non é unha cuestión tanto de tamaño, sino de que a esencia deste de país é unha esencia municipalista donde a diputación ten que xugar un papel e eu creo que non é o papel preponderante sino que ten que ser un papel de cooperar cos Consellos. Pero sobre ten todo... que seguir existindo? Eu creo que se non se chama a diputación terase que chamar de outra maneira non? Eh, pense que hai, está vendo unha evolución e unha divergencia entre os concellos das grandes poblacións mm. e os concellos pequenos que cada vez teñen menos bueno, pois as diputacións ou que se chame no futuro esas institucións de marcado carácter local eh, teñen que axudar a que neses concellos haxa unha, unhos servicios similares ás das grandes cidades. E para iso solo non o poden facer. Tampouco pode facer outra institución que non responda ao mesmo interés que teñen os concellos. Por tanto, non creo que o poda facer a xunta nin o Estado. É dicir, ten que ser unha entidade que teña o seu orixen no interés local, o interés local dunha administración que é máis próximos aos cidadanos. Cando un alcalde ou unha alcaldesa de un concello de Galicia, un veciño de xurro dun problema, A, a primeira porta onde petan é no Concello. Ainda que non se xa unha cuestión que sea competencia do propio Concello, pero a primeira porta onde petan é, é no Concello. Por tanto, eu creo que hai que fortalecer os concellos, hai que falar da autonomía financiera, é dicir, non pode ser que os concellos estén asumindo máis competencias e, sin embargo, teñan un grau de financiamento menor. Por tanto, as diputacións deben xugar un papel, pero deben xugar un papel restringido ao que a propia Constitución recoñece. Aumentar esas competencias en detrimento dos concellos é negativo, e dice yo un presidente dunha diputación. Fusionar concellos tamén pode ser unha forma de fortalecelos. Sí, sempre cando se xa voluntario. Eu sempre ponho o mesmo exemplo. Non? Eu ponho o mesmo exemplo que eu creo que é un exemplo positivo a Unión Europea, cando se xestou alá polos anos 60, a finais dos anos da década dos 50, se pensou primeiro como unha unidade económica. E foi avanzando hacia unha unidade política. Non? Eso é o que debe pasar nos concellos. Primeiro, que os concellos sexan conscientes do bon que é sumar esforzos en a levanza de moitos servicios. Así os veciños daránse conta de que económicamente é unha situación rentable. Si queremos empezar a, a casa eh, polo tellado facendo unha unidade política sin buscar unha unidade de servicios, unha unidade económica, serán fusiones forzadas e, por tanto, non queridas. E cando as fusións se fan de forma non querida e non deseada polos veciños, soen sair, soen sair moi mal. Uh -huh levamos meses a voltas que a reducción de deputados que o PP vai aprobar sí ou sí. Primeiro deu a sensación de que tiña vostede pois pues, o mellor vontade de chegar a algún tipo de acordos, logo se nos dixo claramente que non. Parece que lle faltou firmeza a hora de no, defender o posicionamento no, do PSOE no, Mire, eu eu cando falei co presidente Feijó, eu dixen, dixen claramente aos medios de comunicación. Eu podo entender que o Partido Popular que era plantear ese tema, por tanto eu non me podo negar a falar dun tema que plantea outro partido outro partido político. Outra cousa é que eu de ou non o acordo a esa, a esa pretensión. ¿no? Pero eu sempre lle dixen ao Partido Popular o mismo, e eu dixen ao presidente Feijó, primeiro, nesta cuestión, eh, eh, ten que afrontarse de unha forma absolutamente consensuada. Mire, eu lle o exemplo, no ano 2006, cando se pretendeu facer unha reforma do régimen electoral, eh, o Partido Popular o puxo, en aquel momento, Alberto Núñez Feijó estaba na oposición, e decía que iso tiña que facerse con consenso. Afortunadamente, creo que por, por lo, en favor do consenso, naquel momento, que en presidía a xunta de Galicia era Emilio Pérez Tauriño. E dixo que efectivamente, se non había ese consenso co Partido Popular, que non habría esa reforma electoral. Ahora, quen debe dar explicacións de por que cambia de opinión, é o propio Alberto Núñez Fijó, ¿no? que acaba de decir que a reforma se fará sí ou sí. As cousas non son sí ou sí en democracia. Hai que convencer, hai que consensuar, e hai que chegar a acordos cando estamos falando de arquitectura institucional, das reglas do xogo, non somente son capaces de cambiarlas o 24,5% do censo, que foi o que votou efectivamente o Partido Popular. Pero, además, lle dixen, se sexa ambicioso, non restrinja solamente isto unha cuestión numérica. E eu antes lle decía, para mí un tema moi importante, en ninguna comunidade histórica se está planteando isto. No País Vasco teñen 600.000 habitantes menos que a nos, e, sin embargo, vostede cree que no País Vasco é un clamor a reducción do número de diputados. E, en terceiro lugar, se si, si quero eh, si transmitín a idea de ser ambiciosos, e falemos de cousas tamén que son moi importantes, como aproximamos o Parlamento aos ciudadanos, como se poden tramitar iniciativas legislativas moi importantes sin que isto sexa un verdadeiro obstáculo para os ciudadanos, como podemos cambiar o regulamento da Cámara, e en último lugar, isto era unha cuestión económica, porque cando se plantexou era unha cuestión de aforro, eu creo que aforrar restringindo democracia non é unha boa solución. E por eso lle planteamos unha, un, facemos un plantexamento, digamos, bueno, se si vostede quere aforrar os salarios de 75 diputados fronto de 61, fagamos outra cousa, manteñámonos en 75, pero cos costes de 61. Eso parece ser que non lle gusta, por tanto... Si e si a... no seu grupo gustou? Bueno, está plenamente aceptado, está plenamente aceptado. Por tanto, isto é unha cuestión de aforro? Eu creo que non. Podes aforrar máis sin restringir democracia. E insisto, Galicia é unha comunidade histórica. Non empecemos con as cuestións de baixar o poder eh, e a fortaleza que ten unha institución, porque ao final acabaremos pensando que somos a Rioja. Eh? Eh, seguro que non está escoitando alguén da Rioja, non hai en mí ningún ánimo de, de atacar ao, aos veciños da Rioja, pero Galicia é unha comunidade histórica. Se si non a sentimos como tal, iremos las perdendo. Cando ano que ben falemos das, da situación diferencial de Galicia, de Cataluña e do País Vasco no modelo territorial, que lle vamos a decir aos demais? Bueno, que a importancia que ten o Parlamento para vostedes é mínima porque pretenden reducir o número de parlamentarios. Por tanto, eu sí ofrecín consenso, ofrecínlle, a, pedínlle ambición e, sobre todo, que ese debate tiña que ser un debate con luz e taquígrafos. Falemos dunha comisión no Parlamento donde todo o mundo tiña información. E terceiro, estas prisas a que se deben. Faltan tres anos para as próximas eleccións. O Partido Socialista non ten ansiedade nin de adiantar o calendario electoral, sino que a xente sepa eh, dunha forma con toda a información, con toda a transparencia de que efectivamente que é o que nos xugamos. Porque senón o que vai a pasar é que a xente vai a creer que o Partido Popular o que pretende é facer un pucherazo. E eu quero evitar esa sensación. Senón sí. que, digamos, que é o que supón, eh, que é o que afecta e como podemos mellorar as cousas sin chegar a uns extremos puramente simbólicos. Non? Sí. Por eso creo que a política cando se fai desde se hace sí o sí, esa forma de facer política a mí non me gusta e rechazo, claro. Bueno, temos eh, pouco tempo, moitos temas polos que quero preguntar, e así que pídolle respostas máis breves, breves, na medida do, na medida do posible. Sí. Bueno, que, que lle parece o que está a pasar en Ague, pois, pues, que a marcha de Fernet Calviño, a entrada de Carmen Iglesias, a que o seu partido lle pediu que renunciara ao escano? A ver, rapidamente. Bueno, eu, como comprada, sou unha persona moi respetuosa cos outros partidos políticos, non me verá, ademais, entrar nunha, nunha cuestión de descalificación, é unha cuestión que eles teñen que eh, resolver, eu creo que, ademais, supoño que resolverán, aí confrontan tamén dereitos de individuais dos parlamentarios cos dunha propia Eh, grupo unha coalición e por portanto eu espero que se solucione tamén polo ben do Parlamento Ben gestionado non, non parece que fora non? Bueno, en todo caso eu creo que eles terán interés en resolvelo, eu creo que polo ben de todo o Parlamento é bon que se resolva canto antes, eh? uh -huh. efectivamente Imos ver a Pachivaz que sentado na mesa do Parlamento bueno, ou como deputado raso? Esto? Estas cuestións sempre se poden plantear non? Eh, é verdad que esa decisión a ten que tomar a Executiva e se si ten que tomarla en relación con el ou con calquer outro membro pois a tomará e o fará público, por tanto, vostedes serán os segundos en enterarse non? desa De situación, porque esa cuestión é unha cuestión que se decide eh, nunha executiva e se decide, ademais, pensando no vendo partido, no vendo funcionamento do propio grupo parlamentario. É posible, é posible, como todo. Eh, o Partido Socialista dá a sensación de ser moitas veces unha especie de gaiola de grilos, non? no último ano pudemos ver un partido dividido. Neste momento, vostede sentese totalmente respaldado, acabaronse esas diferenzas que a súa chegada a Secretaría Xeral? Bueno, partido, o Partido eh, Socialista é un partido vivo. Vivo, sí, sabía que moía decir, non? Sí, ¿no? No, pero é pero... verdad, quero decir que eu nunca me sentín, eu digo non agora como Secretario Xeral, o digo despois de 20 anos de militancia no Partido Socialista, é un partido vivo, non? é un partido onde eh, o libre pensamento dentro das normas que, que, que están pensadas polos partidos políticos, que teñen que ser así, lóxicamente, de, conformación de maiorías, eh, pues permite unha un, un libertad de espírito que eu creo que é moi positiva, e a nos foi nos moi enriquecedora, por iso hai moitas persoas que se poden eh, achegar ao Partido Socialista, porque non se van a encontrar eh, restringidos na, nesa vida dese partido. Somos un partido dunha forte vocación progresista e, sobre todo, hora de cara ao futuro, queremos incorporar a moita xente que se considera progresista, que eu creo que a maioría neste país, nese novo concepto de maioría social, co Partido Socialista eh, vai a traballar para liderar esa maioría social. Por tanto, eh, en cuestión de líos, nunca entendín como líos. Vimos dunhas eleccións eh, abertas, primarias, donde todo o mundo pudo decidir, e donde a mí o que me sorprende é que os outros partidos, tanto de dereita como de esquerda, non abracen esta forma de participación, ¿no? de donde un militante realmente o que decide. Eh, me escoitará vostede, porque tuve unha oportunidade de decirlo eh, aquí mismo, eh, que o proceso primeiro era un proceso moi libre é moi aberto, donde o militante realmente decidía, cando se falaba daqueles nombres, José Blanco, uh -huh. Francisco Camaño, uh -huh. si, bueno, é un proceso libre, donde o voto de cada militante vale o mesmo que o do outro. ¿no? E iso creo que eh, foi moi bon para este partido e, sobre todo, foi no momento onde se tuveron que tomar decisións. A partir de ahora, eu creo que as cousas van a ir a millor e eu vou a traballar para ir a millor sin tampouco limitar as sensibilidades que se podan producir nun partido. Non? Lóxicamente, chegado o momento, hai que votar. Este é a decisión nun partido. En un partido un está eh, libremente, por tanto, pode estar e ten que someterse a reglas dun partido. Ese é no partido no que eu creo, e no que levo militando militando 20 anos e onde eu espero que seguirei militando, ademais, estou casi seguro que sí. Crise do Naval, que cota de responsabilidade lle corresponde ao Partido Socialista na difícil situación do sector? Bueno, eu creo que na responsabilidade en canto a xestión do Naval vese efectivamente na carga de traballo. Eh? Durante, hasta fai moi pouco tempo, había carga de traballo no Naval, por tanto, quenes tuveron a responsabilidade de gestionar esa carga de traballo nos asteleiros fundamentalmente públicos en relación con Avantia, eh, foron outras administracións e hasta agora traballo había. A partir de ahora non, non, hai. E o que tampouco sirve é o que se pretende facer aquí en Galicia. Dice, no, mire, é que é un problema da SEPI. Oi, e quen é o que nombra os directivos da SEPI? O Partido Popular en Madrid. O goberno de Mariano Rajoy é o que tiña a, a responsabilidade durante estes dous anos de facilitar máis encargos. E sobre todo de dotar de fortaleza o sector público, no, no caso de, de Navantia. O que me sorprende é que sin puñerse un colorado. Eh? Eh, pois simplemente diga que a culpa é do SEPI, como se si fora un ente que non superamos de onde sae, non? Sae a Sociedade Española de Participacións Industriais de nombramentos directos do Goberno de España e, por tanto, parece ser que nestes dos últimos anos estuveron facendo outra cousa distinta de procurar traballo para o sector naval. Pero eu tamén quero reivindicar que polo que temos que traballar, é, no caso de Navantia, pola fortaleza do sector público, na súa totalidade, en todo o Estado. Non? eh, o principio de reparto funcionou ben durante os últimos 20 anos. Non? Porque se ao final o que facemos é dividir o sector público, a xente pode empezar a pensar eh, que detrás ese proceso hai un proceso de privatización. E eu creo que a maioría dos ciudadanos non queren que se produzca ese proceso de privatización. En todo caso, para ser claro, vostede apela a quen ten responsabilidade fai dous anos que Mariano Rajoy é presidente do goberno e fai cinco anos que Alberto Núñez Feijó é presidente da Xunta de Galicia. Digo eu que algunha responsabilidade terían. E no tocanto ao Partido Socialista, fai dous anos xa que non está no goberno do Estado. E durante este período houbo carga de traballo hasta fai aproximadamente un mes. Por tanto, hai que preguntarse que fixo Mariano Rajoy e que preocupación tuvo Alberto Núñez Feijó durante estes dous últimos anos para que os asteleiros públicos, fundamentalmente na Avantia, tuveran máis carga de traballo. Agora, Parece que é tarde. E eu digo, todavía non é tarde se temos claro que é o que queremos facer co sector naval en Galicia. Nova Galicia Banco, da que vostede falaba antes, como ve ese proceso de poxa? Eh, que sería a mellor opción pros galegos? Bueno, nos temos unha posición clara en ese respecto. Non? Que eh, si se eses, eses, eses fondos que viñeron para rescatar a Nova Galicia Banco, como para outros bancos en España, eh, non había esa presa de sacar o mercado porque os índices de rentabilidade parece que van subindo por unha cuestión puramente de lógica dentro de dous anos o banco sería máis forte que este ano e por tanto de sair como hai obligación de sair o mercado privado ese banco, sería máis forte, tería máis capacidade, e, portanto, poderíamos recuperar eses cartos. Porque eu teño que dicirlle unha cousa, dicir, os cartos que se investiron aquí non solamente son dos galegos, son dos contribuyentes. E, portanto, hai que devolvelos. Eu recordo as palabras de Mariano Rajoy, non regalarei cartos, ás entidades privadas bancarias. Veremos se si este proceso non remata nun regalo do que é Nova Galicia Banco. E, sobre todo, a perda que ten para Galicia é eh, es que unha entidade financiera nosa pensada por para Galicia saia fora do que é eh, os intereses por, obviamente, galegos. Non? Por tanto, é o, que, é o que demando da Xunta de Galicia unha posición clara. É? Que posición prefieren? A venta xa ou non? Eh, e se si prefieren a venta, a quen E sobre que precio e como se rescata eh? Eh, eh, Os contribuyentes que puxeron os seus cartos Para facer o rescate bancario É inconcebible que hoxe estemos falando De perdonar cartos eh, As entidades financieras que compren Ou fondos que compren eh, Nova Galicia Banco Que puxen por Nova Galicia Banco E sin embargo estemos discutindo 4 pesetas, 4 euros Para os, prefer para os preferentistas Isto non hai que non entenda Estamos dispostos a perder na, na saída hacia máis privadas de Nova Galicia Banco e, sin embargo, non estamos dispostos a asumir os compromisos que había con preferentistas, con xente que foi absolutamente engañado. Isto non o entende ninguén, non? Pero sobre este proceso, o que ten que ser é, eh, primeiro, ter unha posición clara, o Partido Socialista Atena, pode non ser compartida, pode non ser compartida, pero ten unha posición clara, que non a ten é eh, o máximo responsable de Galicia, Alberto Núñez Cejó, que non sabe se si prefiere adiantar ou non adiantar, e non sabe hacia onde debe ir ou quen é o millor comprador. E sobre isto, eu creo que as cuestións desde Galicia tiñense que ter planteadas con a negociación non cos compradores, sino con quen vende. E quen vende somos vostede e eu, é o FROP, é un fondo público, por tanto, non está en China quenes van quenes van a vender este banco. Están aquí, en Madrid, e, por portanto, teñen responsabilidade sobre iso. Uh -huh. Bueno, temos que ir pechando, porque non temos tempo para máis. Están, vostedes, imagino, xa pensando nas eleccións, primeiro as europeas, logo as municipais. Non canto todas, non tocan tas municipais eh, que cidades lle preocupan máis? Porque, por bueno, exemplo, aquí en Santiago, o PSDG está nunha situación un pouco complicada, non? Como de certa incerteza, non? Bueno, Neste momento. Estamos vindo un momento previo a toda esa situación, non? O 2014 será un... un, un un ano de ebullición, no sentido de que en todas as agrupacións locais eh, xa habrá traballos preparativos para as eleccións, son moi importantes as grandes ciudades, sin lugar a dúbidas. Eh, o traballo eh, nas grandes ciudades eh, ten un reflexo importante no resto de agrupacións, e, por tanto, eh, a, a, dirección do PSDG ten centrada as súas millores eh, expectativas nas grandes ciudades, por tanto, vamos a ser competitivos en todas, no? E a partir dai, eh, o 2014 abre un escenario de eleccións nos, nas diferentes agrupacións, tamén na, na, agrupación de Santiago, e efectivamente nos prepararemos para ser o máis solventes posibles eh, de cara a esas eleccións de 2015, que van a ser moi competidas, sí. e, por tanto, nós tamén temos que estar preparados. E para ver como funcionan pactos, non? Con vestir o fronte do, do PSD. Bueno, como sabe vostede, eu tiño, unha, eu tiño unha posición clara sobre os pactos, non? Eu solamente pacto... Danse co... lle ven, polo que se ve. No, pacto, polo que se ve. Pero eu pacto cos cidadáns. É dicir, nesa posición, ahora que se fala tanto de alianzas, de alianzas artificiales, eu son máis claro que todo eso. Eh, o Partido Socialista solamente pacta cos ciudadanos, e, portanto, como está a procura dunha maioría social, eh, cando se produzcan as eleccións, primeiro, aceptamos os resultados electorais, pero non facemos, non facemos pactos previos, nos pactamos solamente cos cidadanos e seguimos o dictado do que os cidadanos queren. Eso foi o que fixamos en Lugo durante os últimos anos e a, a, a vista dos resultados parece que os cidadanos entenderon ben esa línea. Non hai pactos previos, hai pactos única e exclusivamente cos cidadanos e os cidadanos soberanamente deciden o día das eleccións e nós temos que pasar polo que eles digan. Sí. Bueno, temos tenido moito traballo no PSDG, ten moito traballo na Deputación, pero supoño que seguirá facendo sempre un oco para defender as, a beleza do, do non? Me imagino que iso... Estamos no momento, de máis de ver o Caurel. Eh, nese momento da caída da folla, deses, desa gama de marrós, que non hai, eu creo que en ninguna outra parte do mundo. Eu estamos moi cerca de do Caurel, apenas, pois aquí, desde Santiago pois estamos apenas unha hora e media unha hora e media para entrar nun, nun outro mundo, un mundo máxico dese outono do Caurel, donde a caída da folla e da gama de marrós, eu invito a xente a que non deixen de, de acudir ao cobre, sobre todo nestas datas, que é cando o outono é magnífico e maravilloso, é o outono de Uxión ou Boneira, pero é unha experiencia que convén, convén vivila. Pues, mire que ben rematamos, eh? <laughs> Muy ben. <laughs> non hai mellor maneira. <laughs> Agradecido de, moito. Deixámolo aquí e agardamos que volvaseña por Correo Televisión. Moitísimas grazas por acompañarnos hoxe. Moitísimas grazas a vostedes. Foi un verdadeiro placer, como sempre. Bueno, a todos, grazas por seguirnos unha semana máis. Volvemos, xa saben, dentro de sete días para conversar como facemos sempre cos protagonistas da actualidade.